Esta son eu a semana pasada, tan pancha, sen sospeitar que estaba a colaborar nunha ciberestafa. Ti que dis? Eu? Pero se estaba lendo. Xa, ti lendo e o teu móvil traballando para unha botnet. Unha botnet? Pero que raio é iso? Unha botnet é unha rede de dispositivos infectados cun software malicioso, como por exemplo un virus. O teu móvil infectóuseche sen que ti te decatases. Mentres ti te relaxabas, o teu móvil estaba mandando correo lixo, atacando webs e mesmo mirando criptomoedas para un ciberdelincuente. Traballando sen contrato nin soldo. Pois sí, por andar descargando aplicacións trapalleiras. Se ti tampouco queres que os teus dispositivos traballen para outros, instala aplicacións únicamente da tenda oficial. Revisa os permisos raros e usa un antivirus. E se o móvil che vai lento, se quenta ou se activa só, desconfía. Pois xa me poño a revisar todo, que eu non quero traballar para cibercarrachos. E ti tampouco queres colaborar en ciberestafas, ou?